Non poder saír da casa, ter algún familiar enfermo ou pasar o loito pola perda dun ser querido. Situacións ás que nos temos que afrontar nestes días de confinamento e situacións que moitas veces as pasamos en soidade. Para todas estas persoas é fundamental a axuda psicolóxica e o desafogo emocional. Por iso a Asociación Española contra o Cancro puso a disposición do Concello de Pontevedra un equipo de 9 psicólogos que prestarán un servizo de terapia a todos os que precisen. 9 psicólogos, 3 trabajadores sociales y 24 voluntarios prestaremos atención telefónica. Desde el Departamento de Trabajo Social se continúa con el préstamo de material ortoprotésico, siempre siguiendo unos protocolos de limpieza. También se continúa con los vales de alimentos y con las ayudas económicas a aquellas familias de pacientes oncológicos. Dende que comezou o estado de alarma, o Departamento de Servizos Sociais do Concello de Pontevedra puso a disposición de toda a cidadanía os 2 números de teléfono que aparecen en pantalla. A partir de agora, todos os casos que precisen de terapia psicolóxica serán derivados aos profesionais desta asociación. Nos estamos encontrando con pacientes no oncológicos que por las circunstancias que nos están tocando vivir se encuentran en una situación de soledad o han sufrido alguna pérdida. Dende a Asociación Española contra o Cancro queren facer extensible este servizo aos demais concellos. Para iso, todos os que queiran poñerse en contacto con este colectivo poden facelo a través da súa páxina web ou no número de teléfono 900 100 036.